O alcalde de Chantada referiuse novamente ao Plan Especial de Protección do Casco Antigo de Chantada despois da última sesión plenaria, na que non logrou botarse atrás a aprobación inicial do mesmo como propoñía unha moción do PSOE. Foi por unha cuestión de procedimento polo que se decidiu pospor este asunto e agardar unha proposta do goberno local para o vindeiro pleno. Na sesión, como xa lle relatamos, estiveron presentes algúns veciños descontentos con este proxecto que deixaría a porta aberta á construción dun aparcadoiro na zona das Hortas próximas ao paseo fluvial na zona da Alameda. A súa intención é blindar este espazo para mantelo intacto coa futura planificación. Finalmente non se pode botar atrás o plan, como quedou o tema? Sí que se pode. O que está claro é que pues aí hai un pequeno debate que é o seguinte. Concretamente, o lunes pola mañán estuvo que era director do Plan Xeral de Ordenación Urbana e do PEPRI de Chantada da Zona Antigua, Alfonso Botana, non? E, pues falábamos deste asunto, e mira que concretamente hoxe vai a pleno unha moción neste senso, e que, pues queremos, non se pode votar atrás a través dunha moción, hai que leválo, cos informes pertinentes e explicando as causas por que se volve atrás, e, de esa maneira, o mismo órgano que o aprobou no seu momento para que o aprobou inicialmente sería o mismo órgano que o Pleno do Concello que daríalle para atrás a aprobación inicial. Pero, son máis partidarios, pero si son temas sustanciais, sí que debería desvolverlo atrás, pero si son temas para facer reformas ou alegacións que se presentaron que se van a aprobar, porque son de aprobar, pois eu penso que se poden facer esas modificacións e telo ca aprobación inicial igual. Entón, ese é o paso que vamos a dar. Neste camiño teñen previsto preparar unha nova folla de ruta con algo sobre a mesa para novembro. Contemplaríase o tema de deixar seguro, claro, a demanda deses veciños de que non se vai a construir ningún aparcadoiro nesa zona? É que eu penso que o tema do aparcadoiro que se colleu dunha maneira, non sei, non lle quero poñer adxetivo, non? Pero o que está claro é que a zona antiga de Chantada levamos traballando uns cuantos anos para darlle vida e poñela en valor. Eu penso que se lle deu, sobre todo xa cando se fixo o paseo fluvial. Nadie se meteu coas hortas, indudablemente daquelas houve que facer as expropiacións pertinentes para facer o paseo, non? Unhas están traballadas e dadas velas, outras non, entonces habría que tomar determinacións que aquelas que non están en unha situación idónea para velas, non? Cando se fai unha reforma de un PEPRI ou dun plan xeral, pois o que se fai é para que os propios usuarios e os propios propietarios estén satisfeitos, non? Si non somos capaces ou non somos capaces de facelo ben porque non vemos toda a problemática, pois estamos dispostos a corrixilo. Eu sempre o digo, eu non teño interés ningún en facer as cousas máis na zona antigua, todo ao contrario. O goberno local estuda agora quen continuará de xeito titular a cargo deste plan, xa que dende a adquisición dun grupo chinés da empresa Eptisa, redactora dos plans de urbanismo de moitos concellos, a intención é que o equipo sexa o mesmo, pero probablemente dende fora da empresa. Por outro lado, o alcalde anunciou que tamén se valora a posibilidade da construción privada dun aparcadoiro soterrado. Concretamente, o director dos dous proxectos de Chantada, con un grupo de xente xa constituíron outra empresa e nós, dentro do posible, a min gustaría continuar con esta xente que sabe o que está a facer en Chantada desde fai moito tempo, non? E, insisto, con respecto ao aparcamento, concretamente un amigo meu que ten relación mi familia en Chantada e está traballando en Vigo, concretamente no Concello, pois está mirando, facendo un estudio, mirando unha empresa que nos faga un estudio para poder facer un aparcamento subterráneo en Juan 23 e facer unha concesión, pois, o mellor de 50, de 70 anos. Pois vamos a intentar ir por esa vía. Non está en condicións o Concello, insisto, de facer un aparcamento público co seu custe que ten, que sería inviable, non? Pero se algunha empresa nos aparecera para facer unha cousa destas, sería un aparcamento que valdría para tanto a zona antigua como para a zona moderna.